son Brais, benvidos ao meu canal de YouTube. Hoxe vamos representar unha escena racista. Bien, tercera, primera. Bueno, de mierda, vete a tu país. Cállate. O racismo non debería existir. Por que temos que insultar a xente polo seu color de pel, polas súas creencias ou por emigrar? E algúns vos preguntaredes, que é o racismo? O racismo é discriminar a unha persoa polo seu color de pel, polas súas creencias ou polo país de onde procedan. As persoas que sufren discriminación e violencia teñen os mesmos dereitos. 3, 2, 1. E hasta aquí o noso vídeo, espero que vos haya gustado, representando aquí unha escena racista. Chao. Chao. Chao.